Ben, o que se fai aquí neste muiño na mostra do aceite é mostrarlle á xente como se facía tradicionalmente o aceite, se fixo durante séculos na comarca de Quiroga. Neste caso, no que é o entorno das parroquias do río Sil, que é onde tradicionalmente se cultivou o aceite. Hai un inventario que fala de que hai entre 30 e 40 muiños como este que estamos de Bendilló. Evidentemente, agora mesmo non están todos en funcionamento, pero sí no seu día, a mediados do século XX, todos estes muiños, ou casi todos estes muiños, estaban en funcionamento. Este restaurouse, o que vemos agora é unha restauración do ano 93. O mecanismo é un mecanismo original que calculamos polo que nos indicaban os propietarios que tería estes mecanismos entre 250 e 300 anos. E bueno, o que mostramos aquí e o que estamos oindo de fondo é a viga que está prensando o aceite, non? O que estamos vendo aquí é o proceso completo. Unha vez recollida a aceituna, o ciclo do aceite, para que nos entendan as persoas que nos escoiten e nos vexan, normalmente facíase no Nadal o aceite, e agora, pois, a mediados de novembro, o aceite está feito nesta comarca, o que se adiantou casi un mes. Pois primeiro recollíanse as aceitunas, e esas aceitunas transportábanse os muiños, e nos muiños a primeira fase do proceso consiste en machacar esta aceituna, que é o que se entende por moer. Esta moenda faise nunha pía que é cóncava, sobre a que se fai circular verticalmente unha pedra, movida ou ben por un animal pequeno ou pola forza humana, inda que etnográficamente o valor de pensar que sempre estaban movidas por animais é moi, digamos, que ten ese romanticismo, pero non era así na maioría dos casos. Movíanas o propio ser humano, non? Sigue sendo un muiño de sangue, pero neste caso é o ser humano que no move. O que temos desta moenda non é o aceite directamente, é unha pasta. A pasta da oliveira machacada, da oliva machacada, a pel, o oso e todo. E pasaríamos á segunda fase. Segunda e última fase, que é o prensado. Nuns capazos de esparto que se colocan nunha pedra horizontal, vanse apilando capazos nun número aproximadamente dunha ducia, e despois se lle fai incidir un peso dende arriba, que é o peso dunha grande viga de sobreira, cornoque, para que nos entendamos perfectamente, cun contrapeso tamén de rocha, e esa tremenda forza é a que fai que a pasta que está nos capazos quede prensada, ou sea, ao prensala, solta o aceite. A medida que imos colocando esa pasta nos capazos, o que se fai é irlle botando auga. Todos os muiños había un lugar donde quentar a auga, porque con esa mesma pasta, montando e desmontando, o proceso era un proceso largo e delicado, con esa mesma pasta facíanse 3 prensadas distintas. Unha primeira con agua fría, que lóxicamente era o aceite de mellor calidade, e 2 prensadas máis con auga quente. A segunda ainda era un aceite de bastante calidade, e a terceira, pois xa, porque xa era a que arrastraba todas as impurezas, era un aceite de calidade inferior, que era o que utilizaban, entre outras cosas, para alimentar as lámparas e incluso para darlle aos animais. Cando levaban as vacas e os bois a roturar o monte, dabanlle a lamber ese aceite para que lles proporcionara enerxía. Ese aceite cae xunto coa auga a unha decantadora, e aí, lóxicamente, o aceite e a auga non se mesturan, a auga salía por unha tubería e o que quedaba na decantadora era o aceite. Un aceite espectacular. Agora mesmo nesta mostra preséntanse 7 aceites distintos, todos teñen a categoría de aceite de oliva virxe extra. Esa categoría de virxe extra ya dá ao aceite o que non teñen absolutamente ningún defecto o paladar. Van a un panel de cata donde os catadores din que non ten ningún defecto, como pode ser sabor ao moho, sabor á terra, sabor á humidade, etcétera, etcétera. Non teñen absolutamente ningún defecto. E iso é o produto que temos agora mesmo, que se está vendendo agora mesmo na mostra de Quiroga. Tradicionalmente, as oliveiras que había nesta zona, que se chama as variedades autóctonas,
En principio son dúas, inda que están caracterizando máis, ata 12, 13 ou 14, creo que teño entendido. De todas formas, isto vai quedar na entrevista grabado, desto que é verdadeiramente experto é Julio Quiroga. El vai explicar perfectamente como está o tema das variedades. Hai dúas que sonan porque xa as teñen caracterizadas, que son a mansa e a brava, que son as que houbo aquí sempre, pero hai máis variedades autóctonas aquí nesta zona, aquí e no resto de Galicia. Despois, casi se poden considerar como autóctonas, inda que non o son polo tempo que levan cultivándose aquí todas estas variedades que viñeron de fora, que son as que ti nomeabas, a arbequina, a picoal, a cornicabra, etcétera, que xa levan unha serie de anos cultivándose aquí. Non son variedades autóctonas, pero levan xa teñen o seu percorrido. Polo que teño entendido, agora mesmo téndese a que todo sexa variedades das que sempre houbo aquí. E no momento que, supoño que os olivareros, no momento que teñan bastante planta, pois utilizarán solamente as variedades de aquí. Outra cousa, mostraba Lupe como un corno un caldeiro. Eso para que serve? Pois eso era para ir añadindo a auga o aceite a medida que van estendendo a pasta nos capazos, para que axudara a que esa auga faga escurrir o aceite, é para que utilizan. Cada cousa ten a súa utilidade no muiño, incluso para nivelar perfectamente a pasta de aceite, a pasta de aceituna, teñen un coitelo de madeira, que é o que fai que con ese coitelo de madeira estenden perfectamente a pasta. Falaba Pedro do Olivedo, precisamente, que ainda hai oliveiras da época dos romanos. Sí, probablemente haxa pés que teñan ata, se non 2000, cerca de 2000 anos. E é que quede constancia tamén que creemos que as primeiras oliveiras foron introducidas nesta zona polos fenicios. Inda que quen realmente estendeu popularizou o cultivo da oliveira, que na masificou, por decirlo de algún xeito, foron os romanos. Os romanos tiñan un dito que non chegaron a cumplir, que decía que non merecía a pena conquistar ningún territorio que non valera para cultivar a oliveira. Non o levaron a extremo, pero sí que é verdade que moitos dos seus territorios, que conquistaron, eles mesmos se encargaron de plantar, de facer extensiva esas primeiras plantas. Que pasa? Que antes facíase, todo o mundo tiña unhas cuantas oliveiras na súa casa, e iso era, digamos que era un cultivo de subsistencia, non? Para ter aceite. O que pasa é que agora, claro, estánse facendo plantacións máis extensas para obter maior cantidade de aceite. Claro, é un dato que descoñecemos. Non sei se nos queda, Ramón, algo máis que contar do que é a elaboración de aceite e o que está ligado ao Val de Quiroga ao aceite. Pois é que é un dos cultivos por excelencia, xunto co viño, o aceite, a melia, a castaña, son os nosos produtos típicos, que teñen moitísima raizame, e que estamos tratando de impulsar e de protexer. De feito, cada unha destes cultivos, destes produtos típicos, teñen a súa festa gastronómica, incluso dúas destas festas, a da castaña de Fogos de Caurel e a do aceite de Quiroga, son festas de interese turístico de Galicia. E hai unha festa que é unha das festas por excelencia do territorio, que é a Feira do Viño, que é para ensalzar o noso viño, este viño da despensa da Ribeira Sacra, que non é festa de interese turístico, pero defínese por si só. 42 edicións o avalan, igual que 24 edicións avalan a mostra do aceite de Quiroga, e un impulso que está levando o aceite de Quiroga, que camiña incluso hacia unha figura de protección, que no futuro pedimos a xente que estén atentos á evolución deste aceite, porque probablemente vai a seguir dando que falar. Pois moitísimas gracias, Ramón Vila, director do Museo Etnográfico de Quiroga, por atendernos e por ensinarnos un pouco máis da súa terra, da súa xente e das súas tradicións. Pois nada, moitísimas gracias a vos, e aquí estamos para o que precisedes.